Este ano, o Día das Letras Galegas rinde homenaxe a Luisa Villalta. Neste 2024, o alumnado de segundo de guías quere sumarse á homenaxe que está a recibir. Luisa Villalta estudou o bacharelato no IES Eusebio da Garda na fin dos anos 70. Que exacta, aquela voz, cristaleando o edificio inteiro da miña soedade. Poeta e violinista. Amiga das artes. Defensora da súa lingua. E tamén da cultura de Galiza. Luisa Villalta foi unha das voces máis importantes da súa xeración. Sempre concienciada co medio ambiente, cando foi a Marea Negra do Prestige, participou na plataforma Nunca Máis. Como cada ano, o equipo de dinamización lingüística fai unha exposición. Nós queremos lembrar outra paixón de Luisa Villalta, o teatro. Luisa segue con nós, porque o alumnado do seu ex-instituto lê a súa obra. Unha ponte grande e invisible, baixo os pés, do día á noite e da noite aos camiños ascendidos, onde arden os mortos que nos levan encima. Chamas tan pequenas, tan iguais que se confunden, e, sen embargo, asubían en espadas encontradas rayos estrondosos e magnéticos, negándose e atraéndose e vivíndose, baixo leis indiscutíveis, a mazá, o péndulo, as enrugas milenarias deste carbón que nos aquece.